Os nosos corazóns, hoxe, ao cumprírense os 100 anos da súa morte, están aquí, en Ouces, lembrando ao grande mestre. As asociacións convocantes deste acto, ansias de liberdade xenerosa pola Celtia de Cote escravizada. Viqueira, que vivía durante o curso na casa familiar de Bixoi, está enterrado aquí, en Ouces, porque nesta parroquia adoitaba pasar os veráns nas ponlas dos sabeneiros, toleirón de vagariño, vai dicindo unha cantiga. Por iso, actos como este son necesarios non para recrearnos no pasado, no tempo que representa Viqueira, sen máis, senón para facer uso do legado de Viqueira, do seu... Viqueira foi un gran soñador do país. Era un intelectual, era un extraordinario profesor, un extraordinario educador, un soñador dun... Galegos, amade a vosa lingua, porque ela é un rico tesouro oculto. Amadea, faladea, cultivadea, desenterrade o tesouro que garda o xigante alarbio da tiranía. A arpa falará de días abertos o sol deste verán, e nos seremos de fe plenas, e San Vicente de nós será, porque non hai vento, invernía, que poda os carballos abanar. A miña Galicia non é a que foi, é a que será. Non é a de onte, é a de mañá. Se grande foi a nosa historia, máis grande pode xurdir o futuro noso. É a Galicia do porvir. Leo un texto póstumo que publicou Justicia Social, semanario socialista, non órgano do PSOE, sino do... A ría sorrí baixo un sol amigo das nubes. Na outra banda os piñeiros meditan fitando as velas lonxíncua. Pasa o vento e nas areas, na gándara nos aveneiros, di o seu segredo. O tempo ten a función de ser o espírito onde se alumea ou se mostra a mesma. E continúa un pouco máis adiante. O sentimento religioso penetra todo o ser humano e todo o cosmos. A humanidade avanza na historia nun continuo progreso, a pesar dos estancamentos e retrocesos. Nas xanelas o vento é mailao, que ben se está en ti, miña casiña amada. En xamios de surrisas, tes leras, claras, un moi doce lume da garimo e paz santa. A súa morte, non? Do seu pasamento. Para min Viqueira e Castelao e Viqueira son os dous principais referentes do nacionalismo galego de preguerra. Eu ler un texto que non sei se é de Viqueira. Que nunha loita civil de pobres e ricos separe aos cidadáns, cedo ou serodiamente morrerán. Mas os que se sinten en irmandade santa, onde as diferencias sociais son pouco notables. É certo, eu son Jacinta Landa Abad e vou vos contar a historia e a vida e o legado do meu home, Xoán Vicente Viqueira. E para iso trouxen o álbum familiar. Como vedes, estou nun recunchiño rodeada das miñas cousas, que logo vos irei explicando. Xoán Vicente acompáñame aquí na súa fotografía. A historia de Xoán Vicente remóntase, eu quero me remontar a historia. Se queredes ver o libriño, está aí, porque recomendamos que fixades os dibuixos que fixeron rapaces daquela idade pola gran motivación que tiveron con esta figura que creo que non van a esquecer nunca. Eiche unha laranxiña no medio de Portugal,
Tireiche unha laranxiña no medio de Portugal, a quen lle foi a bater a filla dun general.